no se acaba nunca, xa veremos. É unha canción que di así: si queredes cantar comigo, xa veredes como hai unha parte que aprendedes enseguida. Di: Marta e Pedro fixeron un queixo, e veu un rato e roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E veu o gato e cazou o rato que roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E veu o can e mordeu o rato que cazou o rato que roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E veu o pau e mallou no can que mordeu o pato que cazou o rato que roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E veu o lume e queimou o pau que mallou no can que mordeu o pato que cazou o rato que roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E veu a auza e apagou o lume que queimou o pau que mallou no can que mordeu o rato que cazou o rato que roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E veu a vaca e bebeu a auza que apagou o lume que queimou o pau que mallou no can que mordeu o rato que cazou o rato que roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E a vaca deu leite para Marta e Pedro, e Marta e Pedro fixeron outro queixo, e veu outro rato e roeu no queixo. Que fixeron Marta e Pedro? E veu o rato e cazou outro rato que roeu no outro queixo. Que fixeron Marta e Pedro? Então, xa vedes que así non se acaba nunca, eh? Porque a vaca volve dar leite, e fan outro queixo, e así. E como sempre hai máis ratos, que hai moitos. Vale. Este é unha cosa.